Bueno, pois antes ofrecinlle o auditorio a Albino, agora as aveses. Creo que Albino está a vosa disposición para responder a preguntas. Que hora non sei? Non sei, Cardino, que hora é? Non sei, non sei. 9:10, parece que vamos ben de tempo. Non, vale, non, intentei, mido antes de vir aos sitios, tiña calculado que isto tiña que durar 45 minutos, a miña intervención. É difícil que me pasara moito deses 45 minutos. Está ben. Entón, bueno, pues queda tempo por si, a ver. Bueno, esa metáfora de país desnortado, Sí. podemos poñer que equivale a un país mal gobernado, por un goberno que se vota, entre comillas, democráticamente, polo menos así se di. Sin duda. Vale. Sí. Entón, bueno, moitos daqui, lamentablemente digo porque non hai outras visións, estamos convencidos diso. Que parece que é un goberno posto para destruir o país, para desfacelo. Vese en Altri, é dicir, cando a poboación mayoritariamente está en contra deste proxecto e di todo o mundo que isto é un ataque, pois desde ali, desde este desnortados, din que non, que iso é falso, que son los del bloque e 4 máis. No, dixeron, perdona, comunistas do século XXI. Utilizaron esa etiqueta perfecta, algún comunicador destos que tenen na TVG, chámalles comunistas do século XXI. Vale, bueno, pois moito máis bonito. Entón, claramente, habería que traballar por un cambio político, porque esta xente traballa para o IBEX 35 e para o seu bolsillo. Está claro que para o seu bolsillo, porque na operación esta das caixas de aforros hai que ver aínda que os tribunais debían de mirar aí canto levaron para casa, porque eso foi regalar as caixas de aforros cando en Euskadi e en outros países aínda as teñen. Claro, despois de ter todo o que acabas de decir, pois fervenos o sangue e os que estamos aquí, supoño. Solución. Non, a solución é o que están desfacendo, non hai moito máis. Claro, tiña que haber un IEN en cada 2 ou 3 concellos que levaran unha actividade colectiva e partillada de todo tipo, de ocio, de recreo, de produción cultural, etc., de movilización cando era. Algo hai bastante, pero tiña que haber moito máis. En calquera caso, permíteme, isto non é por esconder a cabeza debaixo da ala, que tal. Con moita frecuencia, eu digo, pero evidentemente aí pegamos en duro, que simplemente con un sistema electoral en Galicia que non estuviera basado en eso que dixen ao principio das provincias, xa estaba. A representación estrictamente proporcional, dixecho unha persona que naceu na montaña profunda de Ourense, vale? Solo con un sistema proporcional e unha circunscripción única autonómica, porque vamos a seguir falando de provincias e no conxunto de España a estas alturas temos autonomías e queremos seguir tendose cada vez millóns, acabaron as provincias. Entón, con un sistema proporcional de unha circunscripción, o PP non conseguiría maiorías absolutas como sigue conseguindo unha persona. Simplemente, con que o meu voto, o teu voto de Gondomar valera tanto como o voto de calquer cidadán, porque non, de Ourense ou de Lugo, sin problema. E ollo, non por eso, en Ourense ou en Lugo, poden decir que lles foi moi ben, como porque teñen un contrapeso á dinámica depredadora de los señoritos de las ciudades, en fin, louquerías que, en fin, non merecen a pena. Non, temos un monstro chamado Baltar e outro monstro chamado Cacharro, etcétera, alimentados con ese timbrón. O sea, tampouco fai falta que haxa, mellor que subere 100 ienes. Non, cheganos con que non houbera 4 provincias. Eso depende deles. No, claro, pero eso tamén vale en boa medida, ollo, para o conxunto de España, Solo non se cumple cando hai eleccións europeas, la circunscripción única. Pero se non, aí tamén funciona o mecanismo, teñen un número mundial.
As trampas e os niveles de protección dos intereses, que é o que no fondo hai sempre, empezan polas normativas electorais, pasan polas intoxicacións nas campañas electorais, agora que as redes sociais xa se poden frotar as mans dunha maneira espectacular, e continúan cando chega o momento, caramba, como sabemos, non, co Poder Judicial, instancia 1, instancia 2, instancia 3, e se fai falta ir a cousas máis graves tamén se vai, porque 12 millóns de balas serán para entrenar, pero 12 millóns de balas son 12 millóns de balas. Entón, non quero dramatizar, pero os movimentos sociais teñen que ganar hexemonía, teñen que ganar influencia, e teñen que cambiar, desmontar todas as trampas que hai montadas, que son moitas e moi ben montadas. Calquera que queira, aquí falei alegremente, verdad? Pero calquera que queira, que sei do que falo, meterlle o dedo ao entramado que ten o lobby eléctrico en España, leva a clara. Eles dicen, así é petit comité, pero esta xente reúne, se fala en cenas, e falan, claro, dicen as cousas. Llega el ministro, llega la ministra de Industria y Energía, y cuando no entendió aún de qué va esto de la tarifa eléctrica, ya cesó. Tenemos tan bien montado que no les da tiempo a enterarse. Pero eso non impide que se consigan avances e que se consiga que un deba desistir. No tema electoral, tan fácil como acabar, tan fácil ou tan difícil, como acabar cas 4 provincias. Albén, eu son un agraviado dese desnorte que ti explicaches moi ben os fillos. Fora todos, nin van vir. Eu fun moitas veces nese tranvía que ti puseches aí, e que algúns de Gondomar ainda seguimos chorando, e que nunca entendemos moi ben porque desapareceu eso, que nos venderon unha empresa maravillosa que era ATSA, que ora tamén se desapareceu e xa é outro conglomerado moito máis grande, que en Gondomar en concreto estamos peor a nivel de transporte que hai 40 anos, que podíamos ir a Tui, a Tomiño, a Rosal, eso acabouse, non hai, non? Ben, logo fagoxe unha pregunta a ver que opinas ti, porque é un debate que está medio aí flotando na comarca. Creo que no 1909 un visionario montou aí arriba en Pego Negro o que nos chamamos a Fábrica da Luz, que ainda está a infraestructura ali feita, perfecta, moi bonita, por certo, que daba corriente a Gondomar, Bayona, Sabarís, hai máis de 100 anos. Logo veu Fenosa, comprou, desapareceu. A concesión rematou aí o ano pasado, por certo, o sea que creo que, supoño que volveu revertir en Aguas de Galicia, neste caso, na Xunta. Dende Gondomar, algúns tolos propuxemos que esa infraestructura se aproveitase por parte do Concello. Ainda está ali o resto da Fábrica da Luz, que, bueno, tampouco é selvático, pero se alguén quere, algún día se pode ver que este é bonita, non? Ten un desnivel de casi 100 metros, porque está moito máis arriba. Os enxeneiros nos din que eso hoxe, co rendimento que hai das turbinas e todo eso, produciría corriente pública para tal. Propúxose o Concello de Gondomar, cunha moción que eu defendín, aproveitando os fondos Generation, que supoño que ahora irán todos para o armamento este que teñen aí montado, non? Bueno, a resposta do señor alcalde e meu amado líder foi que eso era unha quimera. Claro, é que temos o enemigo dentro, Sí. Claro, porque estamos falando dun alcalde que presume de socialista. Claro. E iso é viable. E despois a pregunta sería: ti ves viable ou factible que a comarca do Valmiñor poida ser un concello único, por exemplo? Non teño datos, non son daqui. Somos 50.000 habitantes. O sea, bueno, en términos de escala, sí. Os problemas que pode haber de índole localista ou de índole, digamos, de inercia mental se me escapan, porque non conozco. Bueno, algo hai, sí. Non conozco. Algo hai. Pero o que sí digo é que en todos os países en que avanzaron nunha consolidación de concellos e en formar grandes áreas comarcais para xestionar moitas cousas, pois están mellor, non? Eu
temos feito traballos no pasado que quedaron en nada, cando Méndez Romeu era conselleiro da Xunta de Galicia, fugazmente aqueles experimentos que casi non deixaron pegada ninguna, fixéramos algún informe para a comarcalización da área metropolitana de Vigo, de Coruña, pero todo eso quedou en nada, porque outra dos problemas de fondo que hai en todo isto, polo que andamos tamén desnortados, é que o localismo ten máis peso normalmente do que debera ter, non? Que vou contar da actual situación, por exemplo, de Vigo, non? Pero é que Coruña tuvo tamén o seu cancro xigantesco, non? Ourense ten un fulminado, o sea, un iluminado, o sea, claro, con eses vídeos e con ese tipo de personaxes, alimentar cousas con outro norte non é nada fácil, non? Sin embargo, eu creo que é o que ten que ser, e algún día será, non? Aquí, no mellor, pode que eso poda parecer menos necesario e imprescindible, a pesar de que a presencia de Vigo e da área metropolitana de Vigo é algo que debe condicionar moito todo, non? Pero se isto non se fai na Galicia interior, onde hai concellos que xa... O meu concello non nacín no Bolo. Se quedan ali 4 personas, eu tiña que formar unha agrupación de concellos de todo o que sería a comarca de Valdeorras, de montaña, etc. Porque non teñen capacidade para facer absolutamente nada. Nada en serio. Entón, pero non se fai por ese tipo de inercias como o tema das provincias, non? E o que dices é de manual, o exemplo de unha rede local de xeneración de aproveitamento das enerxías autóctonas. Eso foi a primeira batalla que ganaron os grandes grupos enerxéticos de gran escala no mundo. O sea, desmontáronse desde o principio. Xa cando existía a eólica e cando existía a hidráulica de pequena escala, todo eso desmontouse porque apareceu o milagro de que tú podías ter toda a enerxía que quixeras nun punto, non tiñas que estar cerca de onde a enerxía se producía, senón que podía estar moi lonxe, era máxica. Entón, eso, con motores eléctricos, e aí chegamos, e aí nos vimos arriba, e cuidado, porque nos vimos arriba e hai xente que se sigue indo arriba, e Trump dice dry baby dry, é dicir, vamos perforar hasta donde faga falta. E nos importa todo un pito. E vamos a seguir. Son palabras maiores. Ahora, cando hai todo este debate comercial, Trump dice isto, e eu vexo os datos e digo, concho, Galicia, pero si estos tipos con nos fan negocio, si teñen superávit comercial con nos, pero que nos están contando? De que os estamos estafando, de que os estamos arruinando? Si nos importamos de ali 1.000 millóns máis do que lles exportamos, pero que problema temos que ter con esta xente? O que mellor é que non lle deberíamos importar eses 1.000 millóns de hidrocarburos que nos mandan graciosamente, porque foron eles os primeiros que puxeron patas arriba toda a súa rede de tranvías en Estados Unidos para montar o rollo do Rockefeller e compañía, para montar o asunto todos dos autobuses e dos hidrocarburos. Eles foron os que foron por diante nesa desfeita. Vale? Claro, pretenden seguir facendo negocio, sin duda ninguna. E co gas, igual. Ahora teñen un bingo novo, que non se fala. Como ahora os chineses, que tiñan que importar todo o gas que lle venderan os norteamericanos e máis, están importando, como ahora non lle van a poder importar, a non ser que arreglen o asunto gigantesco no que están. Entón, os norteamericanos teñen muitísimo gas de sobra, porque o seu primeiro cliente, o maior importador de gas do mundo, non lle pode comprar en estes momentos. Entón teñen gas para vendernos a nós este e máis, e baixará de precio, está baixando de precio. E se se devalúa o dólar, máis todavía. Pois nada, nos dirán, utilicen máis gas, e vamos a poñer coches de gas, e vamos a... Señores, que estamos entrando... Claro, porque somos
estamos en contra daquelo, estamos en contra desta loucura, drai, ou lle compramos o louco do drai, ou como é. Entón temos que ter un modelo alternativo, porque senón vamos a poñer ceus. Eu estou contando os días que faltan para que a Alemania, cando falen con ele reservadamente, falarán e lle digan, mira, vos ruso gas non, verdad, non pode ser, verdad, pero nós temos moito gas, é moi barato. A ver, que empezamos a negociar vis a vis que é o que queren, e empezamos a falar entre nós e cada un que fale do seu. Os franceses tamén necesitan gas, nós tamén, España, conxunto, Galicia tamén. Claro, eu ainda saquei en tempos digital, eu xa non, deixei a Voz de Galicia aquelo, Dios mío, deixei no porque aquelo convertíbase en moi tóxico, non? Hai xente que sí, pero bueno, sí, luces sí, tempos novos sí, nós sí, tempos digital tamén, pero saquei outro día, falando desto do gas, algo antes dos digital, e dime conta de que hai batallas que están de desnortados, que están tragadas e perdidas, como o do Gallás, que está tragado e perdido, está o de Reganosa, sí, que aí, mira que non hubo movilización social, no de Reganosa, pois moveuse a maquinaria que se moveu e aí están. E agora mismo, presumindo de que, vamos a ver, pero quen hablaba mal desto? Pero esta energía limpia, bueno, sabrán eles o que venden por limpa e barata, cada vez máis barata ahora, hai un momento peliagudo aí atrás, unha barata, non? Os americanos venden gas por un tubo e cada vez está máis barata. Pero quen é el chalado que anda por aí diciendo que isto de Reganosa nunca se debió abrir? E además, en Mugardos. Podíamos abrirlo en el Porto Exterior da Coruña. No, en Mugardos. Xa está. Que pasa? Aí perderon as eleccións. Aí perderon as eleccións. Non sei. Entón, a veces, claro. Claro, eso sí. Vou a ser un pouco cruel, porque, como somos xente xa, estamos moi curtida, defino eu, aquí hai xente que xa viu moitas cousas, logo, moita publicidade e vivamos como galegos. Cuidado, porque sí, e todo o mundo ve, vivamos como galegos, e a quen non llevou un pouco o sentimento, en fin, somos de Reganosa, hai que vivir. Unha pregunta, porque non sei, aquí non sabemos moi ben de que. Cando te relacionas Gaiás con Reganosa, contanos, cando falas de Gaiás, que significa? Reganosa sí que sabemos que é, pero... No, cando falo de Gaiás... No, cando falo de Gaiás, falo da cidade da cultura. Por eso, vale, quizás unha metáfora para... No, a relación que hai, no, pero hai, vamos a ver, Gaiás, cidade da cultura, é un exemplo dunha inversión, dun investimento millonario da Xunta de Galicia nunha infraestructura que tiña moitas alternativas moito máis saludables para o país e para o desenvolvemento social. Pode que creara PIB, non o discuto, pero podía crear moito máis desenvolvemento social. E Reganosa e a planta de regasificación de Mugardos é un exemplo tamén dun investimento dunha infraestructura enerxética que nos coloca en dependencia dun recurso que non temos e que non traballa en la dirección, acaba de decir él, de poñer en valor e poñer en funcionamento os recursos que sí temos e que non é unha bomba ambiental. Sí, vale. Bueno, moitas grazas, gustume moito a tua intervención. E quería facer un par de puntualizacións, xa lle fixen outro día a Tairo. Tú falas de Gaioso, falas do rural, do luar, falas da telegaita, e non falaxe da Voz de Galicia. A Voz de Galicia, sí. A Voz de Galicia, no sentido da Voz de Galicia, ten moita culpa nesa sensación de Luis Villares e os parques. Sí, eles apuntan a non é certo. Correcto, si tú sabes. Vamos a ver, Luis Villares
está alineado nun grupo de xente, de unha maneira de entender e de facer as cousas, que é, por exemplo, a COUGA, que é, por exemplo, a plataforma Eólicos Así Non, que fan as cousas dunha maneira, e logo hai outra xente que estivemos en Eólicos Así Non, pero xa estamos en Eólicos Non. Bien, cando miramos as demandas que se presentaran diante do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, pasa de 80. Máis de 60 corresponden a uns colectivos que están fora de Eólicos Así Non, traballando en contra do criterio, por exemplo, de Luis Villares. Bien, cando esta reclamación chega ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia, este tribunal resolve que dos 80 parques eólicos afectados por esta reclamación, de momento, decidiu sobre 74. 72 están paralizados e 2 de momento siguen adiante. Outros 6 todavía non se pronunciou. Ben, deses 72 paralizados, detrás deses 72 paralizados, de 64, detrás de 64, están a Asociación Petón do Lobo e está Ecologistas Galiza Atlántica e Verde, que están traballando dunha maneira distinta, diferente e moi criticada por Eólicos Así Non e por Villares. Bien, na sala terceira do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, onde está Villares, tamén está o Cid Cambón, que é o presidente. Bien, e hai outras persoas ponentes deses asuntos. Esta xente non se dan conta de que, ademais dos 80, ou si se dan conta e non o fan, que é peor, dos 80 procedimentos que lles chegaron ali co procedimento administrativo esgotado, eso significa que hai outros 80 proxectos que morderon en fase administrativa. Estamos nun país absolutamente desnortado, cunha justicia absolutamente desnortada, que está vendo que de 170 proxectos eólicos, a metade morderon en fase administrativa. Da outra metade que conseguiron a declaración de impacto ambiental favorable e que foron recurridos diante do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, os 80 por estas dúas asociacións e solamente 26 por Eólicos Así Non, e logo o resultado é o que é. Como pode ser que haxa unha fiscalía? Como pode ser que haxa un Tribunal Superior de Justicia de Galicia que está vendo esa realidade e o único que fai é actuar en resposta ás reclamacións que presentou a sociedade civil? Non hai un só proxecto eólico nin recurrido, nin paralizado por acción propia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Ningún. Nin pola Fiscalía, tampouco. Ben, fora disso, cando estaba aquí outro día a Taibo, estaban perdón porque non viñestes aquí a escoitarme a min, viñestes a escoitar a... Bueno, xa. A mí. Bueno, tú estás en YouTube tamén, con esto, bien. Perdón, vale? No. Ben, outro día estábamos relativamente contentos porque o Tribunal Supremo estaba rexeitando, inadmitindo, esa é a palabra técnica, os recursos que a Xunta de Galicia, con cartos de todos e todas, apoiando a patronal eólica, presentaba en contra da resolución do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Estábamos relativamente contentos, pero que cando marchou Taibo, o día seguinte, o Tribunal Superior apareceu coa resolución, coa sentencia de Moeche, pero que logo volve a aparecer con outra que contraría a primeira. E hai outras saídas, hai outras sentencias do Tribunal Supremo que si dan a razón ao Tribunal, os argumentos do Tribunal Superior de Justicia de Galicia, si dan a razón, por exemplo, a Petón do Lobo, pero en proxectos eólicos superiores a 50 megavatios, en contra da resolución do Tribunal Superior de Justicia de Madrid, que é o que entende de parques de máis de 50 megavatios. Bien, entón a cuestión é, se o mesmo demandante, neste caso, Petón do Lobo, nós, IEN, que estamos aí traballando con Petón do Lobo, o Tribunal Supremo
dependendo de si son parques promovidos en Galicia pola Xunta inferiores a 50 megavatios, pretende quitarle a razón facendo unha maniobra asquerosa, é dicir, primeiro, inadmite os recursos para o día seguinte sacar unha sentencia que pretende botar abaixo os 72 parques paralizados. O mesmo Tribunal Supremo o que fai é dalle a razón a Betón do Lobo porque o parque o Moeche está promovido polo MITER. Entón, a cuestión é, Tribunal Supremo, si quen promove o parque é a Xunta de Galicia, PP, e quen o paraliza é o Superior de Justicia, vamos en contra do Superior de Justicia e a favor do PP, pero si quen promove o parque é o MITEC, Goberno Sánchez, damos a razón o demandante e paralizamos o parque. Isto é un auténtico cachondeo. Isto é así de bestia e así de claro. Cando nós propusemos este ciclo aquí, por unha opción de calendario, empezou Tallo, continúas tú e rematarán Turiel e Arechavala, foi Arechavala quen propuso o ciclo, o título, o subtítulo, recuperar a cordura en tempos convulsos da man da ciencia e das humanidades. Evidentemente, ciencia e humanidades, ciencia é todo, pero bueno, os científicos estes de ciencias experimentais gustan de dicir que eles son científicos e os demás son outra cousa, non? A mí, como humanista e como científicos somos todos, uns son de ciencias experimentais e outros de outro tipo de ciencia. Bien, entonces, tú falabas de eólica renovable e non sei cuántas cosas máis. Ben, os científicos experimentais din que a eólica non é renovable, que a eólica non é o futuro, que a eólica está en crise e que a eólica non funciona. E cando se fala de maes e de hidróxeno verde, o hidróxeno verde é a gran estafa porque é absolutamente ineficaz, ineficiente e mentiroso. Entonces, non funciona. O que temos que facer é pensar, o sea, tenemos que ir, e volvo outra vez as humanidades, a dos conceptos. Taibo outro día falaba de que hai un grupo de poder, diso falaches tú tamén agora, que o que pretenden é acumular riqueza, a maior cantidad de riqueza, no menor número posible de mans e no tempo máis curto posible. Conscientes do colapso e conscientes de que estas elites pretenden estar o mellor posicionadas posibles para afrontar o inevitable colapso. Isto é ecofascismo. A semana seguinte coincidiron en Euskadi Taibo, Turiel e Arechavala e dentro público lanzaron unha pregunta para que valorasen o concepto de tecnofeudalismo firmado por Gianni Varoufakis. Chamou a atención porque nesa charla os tres ponentes, Taibo, Arechavala e Turiel, manifestaron que non coñecían o contido dese texto. A min chamou a atención, entón busquei o libro, busquei, leino e tal. Entón, hai ese concepto de tecnofeudalismo, hai ese concepto de ecofascismo e hai este gran engaño. Para acabar todo isto, o señor Rueda, antes o señor Feijóo, venen todos os anos introducindo nos orzamentos da Comunidade de Galicia a lei de acompañamento dos orzamentos, que están metendo trampas sobre trampa. A última é a da lei de acompañamento dos orzamentos do ano 25, que di nas súas transitorias que as empresas promotoras de proxectos enerxéticos a partir de enerxías renovables, leas proxectos eólicos, paralizados pola xustiza, poderán ser retramitados vía express acollendose a legislación vicente. Cal é a legislación vicente? A Lei 2/2024, que di que poden ser tratados vía express e sin reducindo os prazos e reducindo os requerimentos de impacto ambiental. Isto é unha auténtica mafia. Eu, cando falamos desto, e xa o decimos sin cortar, porque é así, son un grupo armado, organizado para delinquir. Son auténticos delincuentes, son unha auténtica mafia. E o demais son todo
eu comprendo que necesites, digamos, desafogarte. Eu admito todo o conocemento de detalle que tú tes, porque estás na trincheira directamente. O único que me confirma isto é que efectivamente o diagnóstico é o que é, os intereses gobernan a súa maneira, eu digo desnortados, van hacia onde eles queren que vayan todos estes asuntos. Nós queremos maniobrar. Eu non teño unha alternativa eólica definida para Galicia, pero sí teño, desde hai moito tempo, unha proposta que non vexo que poda camiñar baixo ningún concepto, que é esa de recuperemos para o patrimonio público todas as concesións hidroeléctricas. E non hai. E desde logo considero, sei do que falo, de que os encoros hidroeléctricos non foron renovables cando se fixeron. Están mal feitos. Pero unha vez feito o dano e feito o desastre, señores, se acabou o negocio. Se acabou o negocio. E todos os parques e as concesións eólicas que se vayan facendo, señores, se acaba o negocio. Pero eles, cuidado, eles aí falaranse sempre da seguridade xurídica, estamos en un Estado de Derecho, empezaránse a falar de como hai que falar cos tribunales e todo isto que acabas de decir. Eu, do fondo do asunto, comparto, non digo, cuidado, os científicos e os tecnólogos están moi ben, pero a sociedade ten que ter a capacidade de maneira democrática, que non é fácil, decidir as prioridades que quere ir para diante. A veces son perfectas, outras veces menos imperfectas. O que non pode ser é que as prioridades as defina un lobby de presión. Por certo, leí o libro de Varoufakis, non comparto o seu diagnóstico, ainda que moitas veces comparto os seus análisis, vale? Por certo, en Sin Permiso, que é outro sitio onde eu colaboro habitualmente, vimos de sacar un libro sobre o tema da guerra, do armamento e tal, onde aparecen varias pezas de Varoufakis e algunha deste extraterrestre chamado Albino Prada. Pero o que sí sei é que o que tú acabas de dibuixar da maneira, digamos, desasosegada que acabas de facer, encaixa como un guante nunha película que sí lle recomendo a todo o mundo, que é O Aprendiz. Donald Trump, o proceso de aprendizaxe que conforma a ese sujeto que en estos momentos presumiblemente está decidindo montós de cousas, é unha criatura de lobbies de extorsión descarados do peor capitalismo salvaje que te podas imaginar. De maneira que en reunións donde teñan confianza, e hai da veras, Trump a eles é Dios. É dicir, é o prototipo de tipo sinvergüenza disposto a facer o que haxa que facer da maneira que haxa que facer. Bien, e é moi educativo porque é unha película feita por unha persona con rigor, con capacidade ben documentada, e que non lle fai falta ni tan siquiera chegar a primeira elección de Donald Trump. Morre, o sea, acaba antes, pero tú dices, ui, esta criatura despois desta formación, isto é unha bomba de peligro para a humanidade. Aí está. E, sin embargo, democráticamente parece ser que conseguiu encaramarse aí. E, por exemplo, fíjate tú que non podríamos decir que Harvard sea unha universidade antisistema, en absoluto. Harvard é un sitio onde, salvo raras excepcións, por certo, falando de Harvard e de excepcións, está Michael Sandel, que é un catedrático de filosofía e de moral de Harvard, que sí é un tipo descarriado, pero Harvard non é un sitio descarriado. Sin embargo, a Trump non lle vale, porque máis aló da tecnoloxía e da ciencia e dos avances que están todos tutorizados polos intereses empresariais norteamericanos, quere controlar o ámbito da moral, da ética, dos costumes, da política. E entón, aí, ese liberalismo centrista tampouco lle vale. Entón, ojo, porque pintan bastos. Hai algún tempo, cando presentou conmigo en Vigo, Yolanda Díaz, un dos libros que estuvo aquí, dixo que ela veía unha muller optimista, non? Dicía que veía o neoliberalismo que o veía en retirada, que o veía en tal, e dixen, ui, non, Yolanda, non, que va.
esta xente ten tan ben sementadas as conciencias da xente cada vez máis que nos vamos a quedar parvos de algo, como tú pretendías aquí, de empezar a desgranar un tema objetivamente, véndolle todos os aspectos. Aquí é sota, caballo e rei, e acabouse. E lo que yo digo. E as 10 últimas, e algo máis, Sí. porque non falamos nada hoxe aquí de eólica mariña. No, Vai a sair no próximo número de Nova Ardentía un artigo noso que desgrana iso e dá datos, e ese para tocarse a máis a cabeza. Bueno, algo máis? Sí, Albino, voltando bueno, como comentamos antes do tranvía, na imaxe esa do mapa que ti fixeches, non? Coas liñas, non? Esas... Bueno, eso era unha rede, un anelo urbano ferroviario. Una Sí. Bueno, fai un ano, comentando con familiares meus, non? Decíamos, parece mentira como por chamada de alguma maneira, a Comunidade de Vigo, nomeadamente Mos e Porriño, con todos os parques industriais que ten, como non ten un tren de proximidade que o ten, pero non coas frecuencias, para mover a todas esas persoas que traballan no Porriño e en Mos, e sí que se teñen que desplazar en coche, non? Eso por un lado. E logo, por outro lado, para decir algo positivo, fermoso, ¿no? E se me apuras ata poético, hoxe que o día dos nosos irmãos, 25 de abril, e antes comentamos que hubo, bueno, que por culpa de Reganosa non perdeuse ou non se gañou un goberno, pois en Portugal, bueno, teño mala memoria para os nomes e para as datas, gañouse un goberno igual, bueno, podedes verlo agora buscando en internet, dando dato, pois igual no ano 90 e pico, creo que era Guterres, pero non me lembro, igual estuve errado, bueno, gañouse sobre todo porque había un proxecto. Bueno, sabedes todos o que é o Parque Arqueolóxico de Foscoaga, que é un lugar interesantísimo a nivel ambiental e, por supuesto, a nivel cultural arqueolóxico. Había un proxecto para montar diferentes presas e asolagar ese territorio que logo, pues, bueno, demostrouse que é un dos lugares máis importantes do mundo, con gravuras rupestres e todo o que truxo eso de bueno, beneficio para toda esa bisbarra. Bueno, pois perderonse en parte esas eleccións porque o presidente que estaba nese momento quería asolagar ese territorio. Bueno, pois se ides ao centro de, bueno, ao centro de interpretación de Foscoa, que un molote de granito, bueno, hai xente que lle gusta, pero a mí o que me interesa é o que hai dentro, e sobre todo a última sala que hai. Eu, cando entrei ali, casi choro, pero eu sou sentido para según que cousas, e a mí o común, bueno, tírame moito, non? Entón, ali o que hai é unha exposición fotográfica moi ampla, moi detallada, tanto de foto como de paneles, e conta toda a historia, como a maioría, a gran parte da sociedade portuguesa, campesiñado, profesores secundaria, primaria, calquer tipo de maiores, pequenos, todo o mundo estaba en contra e conseguiron, todos xuntos, conseguiron que ese territorio non se convertira máis en 4 ou 5 encoros, non? Entón, bueno, un pouco iso, un pouco tamén o que ti ves dicindo, non? De que si a xente lle dá de repente unha nortada e viran todos para o aire bo, pois poden conseguir cousas, non? Sí, vamos a ver, no caso de Vigo e da área metropolitana de Vigo, brevemente, eu tuve a oportunidade no seu momento de explicarle un plan de abordaxe da alta velocidade
e da saída sur de Vigo, non por donde se manexa ahora, dende logo non con ese túnel estrambótico hacia Redondela, sino unha saída directa para explicarnos hacia Porriño as Gándaras, que valera directamente para conectar con Portugal e logo para conectar, que tamén para conectar a partir de Vigo ca salida hacia Ourense e hacia Santiago. A Emilio Pérez Touriño, o fallecido exalcalde de Vigo Ventura Pérez Mariño, en aquel momento alcalde, que logo fora a alcaldesa Corina Porro. E dime conta, cando eu exponía ali un plan, digamos, de outra concepción do país e de outra concepción do que tiña que ser aquela infraestructura, non? Dime conta de que a súa cabeza non regía para nada deso. O que foi máis sincero comigo foi Ventura. Ventura díxome, ao final díxome, mira, Albino, está moi ben isto que acabas de decir, sabes, pero hai un problema en Vigo. A xente quere coller o ave en zapatillas, cas zapatillas de casa. Queren ter a estación, porque unha das cousas pasaba por deslocalizar a estación a un punto, como se fai normalmente, non? Un punto que trara en servicio para o conxunto da área metropolitana, non que este ali no centro de Vigo. E díxome, non, aquí queremos ter esta súa bata de casa e en zapatillas. E díxeme, bueno, pois Ventura, efectivamente, si hai que cambiar o chip e aquí hai que ir facendo as cousas así, pois non. Pero é peor. Hai un amigo que me dixo que ia vir, pero non pudo vir, parece ser, que me dixe un día, conversación ca alcaldesa do BNG de Tomiño. Aquí, en vez de tanto este rollo da vía rápida, de non sei que, a vía rápida, andamos ahora ca vía rápida, non? De que hai que chegar, xa ahora chega hasta ali a Ponte Internacional, e logo ahora, a ver se chegan hasta a Guarda, non? Había que ter un ferrocarril de cercanías, unha cousa que conectara, pois, dende a Guardia por aquí, a Porriño, Vigo, tanto en plan como teñen en calquer cidade europea normal, non? Según ele, eu non estaba adiante, dicía que deixa, non, eso está solucionado. O tren ese xa o tes, pasa por outro lado. Os portugueses. O tren pasa por sí, para Vilanova de Cerveira, onde estuve cantando ali o Millo Verde. Bien, pasa por Vilanova de Cerveira. Sí, chega a Valença, técnicamente, logo vai en Trentui, e logo vai por Porriño, logo vai a Redondela, si queres... Non me digas eso, non me digas eso, dime, estamos nas Berzas, seguimos alimentando un modelo de mobilidade basado no automóvil, punto, vale? Isto que nos dá votos, a xente quere isto, quere ponerse a 120 ou a 130 mentras dura a festa, trai, ese está. Pero se non se entende que no ano 30 foran capaces de levar un tranvía a Porriño, que 90 anos máis tarde, vendo que están facendo un Gasteiz en outras cidades, non seamos capaces aquí de chegar con eso hasta a Guardia. Non se entende. E ollo, e en Porto sí que o fixen, porque en Porto un modelo mixto que xa le gustaría a Coruña ou a Vigo, un modelo mixto de tren e de tranvía que está para ver, para usar, e fixeron hai 20 anos, non o fixeron hai muitísimo, puxeron as pilas e fixeron. O que teña visitado Porto cando estuveron facendo, a cidade estaba patas arriba, pero fixeron. Gastaron nun modelo de mobilidade que en estos momentos, con eólica e con algunha cousa máis, son capaces de mover todo eso sin gastar, de comprarle petróleo aos norteamericanos. Entón, pódese facer. Claro que se pode facer. Bueno, creo que está cumprido o traballo, así que podemos adiar.
Sí, e a seguir, e a seguir.